Boa tarde. Benvidos e benvidas a esta sesión plenaria extraordinaria que tengo como único punto da orde do día o debate das alegacións presentadas e a aprobación definitiva do orzamento. Vamos a abrir o turno de palabra coa propoñente que nos vai a explicar a proposta. Perdón, unha cuestión de orden. Antes de empezar, disculpe pola interrupción. Presente o escrito, van a tomar algunha medida antes de iniciar o pleno en base ao solicitado? Non se vai a tomar unha medida, vamos a seguir cumplindo. Vale, gracias. Moi boa tarde, ahora sí, a todas e todos. Bueno, pasado 21 de xuño, esta corporación aprobou inicialmente o orzamento para 2024. Xa rematado o período de exposición pública, traemos a pleno a proposta para resolver as alegacións. Presentáronse un total de 4 alegacións, 3 ao cadro de persoal e unha ao apartado de ingresos. En canto ás alegacións ao cadro de persoal, as 3 son referidas a diferencias ou máis ben deficiencias nos complementos retributivos. Dende que recibín acta de concelleira, non só de Facenda, senón tamén de persoal, sentei coa representación sindical e comité en moitas ocasións, onde expresaron as grandes irregularidades que existen a este nivel, pero en todo o persoal. Sorpréndeme que a anterior alcaldesa, que non está aquí hoxe, non o saiba. O que me transmitiu en todas estas xuntanzas foi a necesidade urxente de actualización e regularización de funcións e salarios. É por iso que dende ese momento traballamos sempre nunha relación de postos de traballo coa correspondente valoración económica obxectiva. O que entendo tamén é que esta situación non foi provocada por este goberno, senón derivada da amortización de prazas polo plan de axuste, a ampliación de servicios, as modificacións de áreas, provocando desaxustes que non se chegaron a resolver nunca, ata de agora, claro. Ademais, consideramos que o primeiro que hai que facer é pensar no servizo á veciñanza e que cada un destes este cuberto polo persoal de concello. En base a iso, ordenar e regular, non ao revés, sempre tendo en conta a mellora do servizo público. Se queremos que a policía faga noites, evidentemente, haberá que pagarlle por iso, pero tamén facelo de forma obxectiva e legal. En canto ás alegacións presentadas polo Partido Popular ao apartado de ingresos, a verdade é que non nos sorprende. Dixeron en reiteradas ocasións que nunca aprobarían un orzamento desta corporación. Tamén que non tiñan orzamento a tempo, cando foi a propia concelleira da Alternativa a que llo enviou en canto ela o recibiu. Tamén decidiron aprobar unhas emendas ao noso proxecto cando sabían que iso perxudicaba Cangas, para despois votar en contra. Non só iso, senón que agora piden quitar á veciñanza 300.000 euros e ata levarnos aos tribunais para que Cangas volva a ter un orzamento COVID con 4 millóns menos. Falan de que inflamos os ingresos dun orzamento que cumple coa lei e con todos os informes técnicos favorables. Un orzamento baseado na análise da evolución económica dos últimos anos. O único que nos sorprende realmente é que presenten unhas alegacións para cometer unha ilegalidade, porque saben que se rebaixan os ingresos o orzamento quedaría en déficit inicial e, polo tanto, estaría incumplindo a estabilidade orzamentaria. Sexa como sexa, unha vez resoltas as alegacións, poderemos comezar por fin a executar todos os proxectos expostos á veciñanza e cumplir tamén cos acordos plenarios que por unanimidade aquí aprobamos. Porque todas aquí entendemos que non podemos sacar un contrato para a piscina municipal ou, como denuncia hoxe o Partido Popular na prensa, axudar a deportistas sen cartos, nin tampouco desbrozar do que tanto se queixan. A todo agora nada máis, grazas. Perdón. Moi ben, abrimos o primeiro turno de intervencións. Iría así. Boa tarde a todas e a todos. Estou contenta. Mañá vamos a publicar por fin o orzamento
poderemos por fin poñernos a traballar en todo o que prometimos. Fran, vamos a desbrozar, vamos a ter cartos, menos mal, verdad? Pese a todas as pedras que nos poñedes o Partido Popular no camiño. Fran, recorda que Loli non me deixa falar. Recorda, aplicadevos o conto. Aplica o conto, Fran. Alcaldía, por favor. A ver se consigues que pare un pouco. Entonces, bueno, resumindo, estou contenta. Mañán por fin vamos a ter uns orzamentos que merece Cangas, que presentamos aquí neste pleno, que acolleron as enmendas que nos propuso en tempo e forma a nosa compañera Victoria. Vale, as enmendas que nos propuso en tempo e forma a nosa compañeira Victoria desta bancada, que hoxe non sei o motivo, despois preguntarei por que non pode estar aquí hoxe. Acollemos as súas enmendas, é un orzamento de maioría, xa votado no pleno, e hoxe vimos aquí a votar se estimamos ou non as alegacións do Partido Popular, que, como xa comentaba a miña compañeira, técnicamente, basicamente, consisten en intentar dilapidar a este goberno, intentar que cada día vayamos o voso único obxectivo a día de hoxe é que non teñamos uns novos orzamentos. E, por consiguiente, e que quede claro aos que están aquí presentes e aos que están nas súas casas, por consiguiente, o único obxectivo do que vos encanta chamarvos, que en realidade os sodes, o partido maioritario da corporación, vale? O único obxectivo que ten é que Cangas non avance. Pa iso que en campaña decíamos aquí lo de non hai dereita ou esquerda, o único que importa é Cangas. A onde chegamos, Madre mía. Madre mía, que nivelón. Que nivel. Que nivel. Que o único, por favor, señora, por favor, que o único que lles interesa é torpedear a este goberno. Non esperaban vostedes que tivéramos a grandísima sorte de chegar a un acordo con Vitoria, pero foi así, mira. Foi así, porque cando a xente se senta nunha mesa con ganas de chegar a acordos, se chegan a acordos. Entendedes? E mañán, sexa como sexa, do modo que sexa, teremos un orzamento que publicaremos. E será maravilloso, porque o luns mesmo, podremos facer todo o que xa lle prometimos á veciñanza. Podremos, por fin, o que comentaba a miña compañera, desbrozar. Nada máis polo de agora. Boas tardes a todas e a todos. Bueno, sabes o que están moi eufóricos. Lógico, oye, cada un ten as súas pretensións e parecen que están cumplidas. Desgraciadamente para o pobo de Cangas esas pretensións poden ser moi dañinas. O día 22 de xullo o Grupo Municipal do Partido Popular presenta dúas reclamacións á aprobación inicial dos orzamentos. En concreto, unha alegación e unha emenda. A data de finalización da exposición pública e, por tanto, a data final de presentar as alegacións era o 23 de xullo, polo que consta presentada a alegación como emenda en tempo e forma no Rexistro Electrónico do Concello. Aquí está a documentación. Na alegación presentada por este grupo municipal se pon de manifesto que, como mínimo, existen 4 ingresos que se atopan inflados. E volvo a repetir. Taxas por servicios asistenciais, por servicios educativos, por servicios deportivos e pola recadación de multas, pasando de recadar na conta xeral do ano 2023 650.000 a dicir que vamos a recadar no 2024 980.000 euros. Ningún informe de intervención nega esa realidade, de que están inflados. Esta reclamación colle máis forza aínda cando se ve que o ingresado ata a metade do ano, en base ao avance da liquidación do ano 2024, ata a mitad do ano levase ingresado 260.000 euros. É dicir, ningún tercio do que se pretende ingresar vai ingresado en 6 meses. A quen queren enganar? Ou quen quere enganalos a vostedes? Porque xa non sei. Aquí hai cuestións que non me cuadran entre distintos informes e a proposta de acordo da alcaldía.
Está claro que con esta forma de traballar se está tirando polo chan o principio de prudencia que se establece para a elaboración dos orzamentos municipais. No principio de prudencia se fala de que a hora de establecer os ingresos nun orzamento municipal deben ser prudentes e ter en conta índices con claridade e indicios, que mellor indicios que a conta xeral do 2023 o orzamento avanzado ou a liquidación hasta mediados do ano do 2024. Eso non debe servir para nada. O interesante é cubrir todos os gastos que interesan. E a maiores fundamentan que temos que decir á oposición que denunciamos unha irregularidade, que se están os ingresos moi por encima dos reais, que teñamos que resolvernos o problema. Non ten sentido que fundamenten a desestimación desta alegación en que teñamos que ser nosos que digamos onde deben minorar o presuposto de gasto. Terán que facer vostede. En ninguna administración pasou isto. E hai alegacións en todos os concellos e cando se demostra é estimatorio esta situación de que hai ingresos inflados, ten que ser o goberno quen propón a minoración das partidas de gasto, nunca a persona propoñente. É como se un denunciante denuncia un delito e ten que ser o denunciante o que cargue coa culpa do delito. Apague, vámonos. Quen ten que resolver ese problema sería a Administración. E ata día de hoxe non consta en ningún documento que se nos negue que esas partidas están infladas. Non consta en ningún documento. Fálase de previsións, fálase de sentencias, que a sentencia se pode interpretar no doble sentido, e, sobre todo, tendo en conta o principio de prudencia, a sentencia é bastante demoledora e sácalla a razón a proposta desestimatoria de estudo. En canto, como dixen anteriormente, tamén presentamos unha emenda que este goberno se nega a incluir na proposta de acordo e non se pronuncia sobre a mesma. Lóxicamente, agora acabamos de presentar un escrito ao inicio do pleno onde solicitamos un informe xurídico se esta actuación de silenciar ao Grupo Municipal do Partido Popular con un documento presentado en tempo e forma é legal ou non é legal, coa firma dos 10 membros do grupo, que será que ter contestado nun período de 10 días por parte da Secretaría Municipal. E en base a ese informe, pois, lóxicamente, en base a outras cuestións, temos claro que vamos a tomar medidas. E pode haber consecuencias tanto pola vía política como pola vía legal, e tanto para os representantes do goberno, para os técnicos que intenten excluirse desta situación. É a primeira vez que nos atopamos cunha situación como esta. Está claro que o goberno pode estar en acordo ou en desacordo coas nosas propostas, pero que non pode negarse a debatir e incluir no seu acordo o sentido estimatorio ou desestimatorio na proposta. Vou relatar nos plenos dos últimos orzamentos aprobados nesta casa, no ano o 5 de febreiro de 2016, o 28 de marzo de 2017, o 30 de xuño de 2018, entre outros, se incluíron sempre as emendas na proposta da alcaldía no seu primeiro punto seguinte. E vou a citar o texto literal de todas as propostas. En concreto, en informes de intervencións tamén se incluíron no ano 2016. Desestimar as seguintes alegacións. Emenda do Partido Popular sobre o cambio de partidas. Esta alegación refírese á anulación e minoración dunhas partidas orzamentarias para incrementar outras. Isto é unha cuestión de oportunidade política que a corporación poderá decidir ou non apoiar. Isto é o que decían no 16, 17, 18. No 2020 non presentamos alegacións no presuposto COVID. Que cambiou de aquela para ahora? Porque están facendo referencia a normas moito máis antiguas. Que cambiou? Pois, como di isto, a oportunidade política. A oportunidade política de que non interesa falar de certos temas e decídese excluir do debate cuestións que se presentaron en tempo e en forma. Que volvo a dicir, están en todo o seu dereito de estimar ou desestimar, pero teñen que manifestarse como tales. Non poden dar o silencio como resposta. Hasta en caso de inadmisión. Unha inadmisión ten que ser motivada. E a falta de motivación dunha inadmisión é un defecto grave nun procedimento administrativo, que pode ser causa de nulidade do procedimento. Aquí non só teñen responsabilidade, volvo a repetir, os membros da corporación, tamén os técnicos teñen que saber que esta situación está sendo irregular. E alá cada un. Que cambiou para que vostedes
Xa que vostedes non lle interesa falar o máis mínimo da proposta. Na emenda se lle pide ao Goberno que deixen de gastar de forma descontrolada no capítulo 2. Voulle dicir a responsable, a señora Val, responsable de área económica, que cando anunciou estes orzamentos dixe que só iban a incrementar os orzamentos en base ao IPC. O IPC nos últimos 4 anos, do ano 2000 ao 2024, foi do 19%. O capítulo 2 aumenta máis dun 40%. Nos propomos que manter esa suba do IPC no gasto corriente, pero a diferencia destinala a inversións, e non a calqueras inversións. Pío, perdón, é que xa te pasaste dos 5 minutos, fai un montón. Unha cuestión de forma. No RON establece que no debate orzamentario non son 5 minutos, que son 10. Claro, é que hoxe non estamos debatindo o orzamento, estamos debatindo as alegacións. É que, Polo se non a tanto- aprobación, tanto no RON establece tanto a aprobación inicial como definitiva. Fala dos orzamentos, hoxe estamos debatindo sobre as alegacións. Bueno, isto é o paga, vamos. De ¿De todas verdad maneras, que me vaya a si quitar a necesita- palabra? No, no te quito. No, é que me está Quédanse quitando a palabra. entonces 4 Está minutos. interpretando para seu interés de forma restritiva. Home, non estou interpretando para o meu interés. É dicir, que estamos dicir, falando das outro- alegacións. Hoxe non se vai falar nada do orzamento. Vou a seguir, cando queira corta e fora. Está vostede no seu dereito. Pero isto é unha vergoña, de verdad que é unha vergoña. Nos propomos destinar ese exceso a 5 obras. Na parroquia do Ío fai anos que vimos demandando unha mellora no vial do Viñal Igresario, pola carga de tráfico que contén, sendo necesaria unha ampliación da estrada con urxencia. Este goberno en Minaría, en vez de actuar na necesidade, decide establecer o sentido único do tráfico, polo que onde había un problema de densidade de tráfico, ora temos 2. A densidade vai en aumento e a veciñanza do entorno ten moitas complicacións para o acceso e saída para as súas residencias. En segundo lugar, esta forma de actuar onde había un problema, agora temos 2, como repito. En Aldán, urxe actuar no vial da aldea de Menduiña e consideramos que non está justificado que se espere máis por esta situación. En Darbo, existe a demanda histórica do arganxo do barrio das Flores. Non é comprensible que se retrase máis esta obra. En Coiro, responsables políticos temos a obriga de rematar dunha vez por todas coa situación do vial do Espírito Santo. Non é xusto que a veciñanza do entorno siga sufrindo retrasos de actuacións. Na parroquia de Cangas consideramos que se deben establecer inversións nas rúas do Casco Vello. Estas son obras urxentes e necesarias. Pedir dentro do grupo político que se destinen fondo para as mesmas nos parece actuar con responsabilidade, como así se nos requeriu, e cumprir coas promesas que fixemos. Respecto das alegacións que son presentadas por traballadoras e traballadores do Concello de Cangas, en concreto 15 membros da Policía Local e un técnico do Concello, sinalar que son fruto da incapacidade de negociar deste goberno cos traballadores e traballadoras. A señora Val iniciou o seu discurso dicindo que se sentou moitas veces, pero a realidade é que despois de moitos anos se trae un orzamento a este pleno coa postura en contra de todos os representantes dos traballadores, e así o manifestaron públicamente. Sabemos que vostedes dá igual, non pensan nas consecuencias dos seus actos. Eses representantes solicitaron que se correxiran algúns asuntos en materia laboral, e vostedes non deron ningún só paso para chegar a un acordo, e así se manifestou públicamente toda a representación dos traballadores, non os de uns e os de outros. Todos os grupos, todos os sindicatos manifestáronse públicamente. Vostede dirá que non, pero a realidade está aquí. Ahora nos atopamos con reclamacións aos orzamentos en materia laboral, onde se solicitan modificacións de niveis laborais, reconocer remuneracións extraordinarias en complementos específicos. Este tipo de reclamación ten razón vostede, non só afecta á Policía Local, senón que está en curso nestes problemas a gran maioría dos traballadores. Esta situación é unha das causas que provoca que a intervención municipal faga os reparos de nómina. Pero volvo a dicir, a vontade do goberno foi nula neste sentido. E aí está a hemeroteca. Os representantes dos grupos dos traballadores declararon que estaban en contra deste documento cando se trúe a súa aprobación municipal. Está claro que existe un problema de desaxuste na situación laboral de moitos traballadores do Concello, por lo que consideramos totalmente lícita estas reclamacións co fin de facer camiño para solucionar este problema. Nada máis por agora. Abrimos o segundo turno de palabra. Iria, abres ti.
o segundo turno. Eu da intervención do señor Pío Millán o que saco é que, non o sei, que quizás sí, vostede nos está aquí dando unha clase de economía desdecindo o que os propios técnicos do Concello como intervención nos veñen dicindo, o cal me leva a pensar se vostede é interventor. Non o sei, quizás sí. A realidade é que non sei a que se dedica, igual sí que o é, e polo tanto debería de ser unha persoa a ter en conta en canto debate respecto á legalidade ou non legalidade, o procedimento, os ingresos, os gastos, etc. Como vostede sabe, ningún destes concelleiros é interventor, nin interventora. Polo tanto, nos, si nos din dende a parte técnica do Concello, que non nos, porque evidentemente a alcaldía non se levanta pola mañán e di vou facer un orzamento de 19 millóns. Iso non funciona así, lógicamente. Son os técnicos do Concello que din, mira, podemos chegar a estes ingresos ou a estes, ou a balanza, a horquilla na que podemos movernos é esta ou aquela. E, polo tanto, nos logo decidimos como repartir, lógicamente, quitados os gastos correntes e os gastos por salarios, que, como xa sabedes, porque fixemos unha presentación pública que podía haber asistido, se levan prácticamente a metade do orzamento. Polo tanto, non entendo que nos quere vostede decir sobre que estamos facendo un orzamento inflado. Sinceramente, porque, claro, digo eu, non sei en que se basa vostede para afirmar algo así, sinceramente. Respecto ao tempo e forma das emendas, que presentaron as emendas en tempo e forma. As emendas en tempo e forma as presentou Victoria, que chegaron en tempo e forma, as debatimos cando debatimos o orzamento e, de feito, foron aceptadas as emendas que se nos propuseron. Polo tanto, non diga vostede que nos presentan emendas en tempo e forma. Para que a xente o entenda, isto é como si vimos hoxe a debatir sobre, non sei, saneamento, que lles encanta, traer sempre emoción sobre ese tema, e de repente presentan vostedes unha emenda ao respecto de, pois non o sei, a recollida de basura. Estamos debatindo do saneamento e vostedes queren falar da recollida de basura. Non é o momento, vamos a debatir sobre o saneamento. Pois isto é o mesmo. Cando foi o tempo forma de debatir sobre as emendas, foi no pleno que debatimos os orzamentos. Polo tanto, non ten cabida. É como se vostedes de repente nos emendan e queren que nos poñamos a debatir hoxe, e que non o sei, sobre... é que non se me ocurre. É como bastante absurdo, sinceramente, pero quero que a xente o comprenda. Comprenda o que están intentando decirnos, porque como lean todo tan en palabrerío técnico, creo que ás veces non chegamos a comprender na casa realmente o que pretende o Partido Popular. O Partido Popular pretende hoxe que voltemos atrás e, como a eles lles ven ben, que en realidade, insisto, na miña primeira intervención, o que lles ven ben é non aprobar os orzamentos, porque cuanto peor mejor, ya lo decía un compatriota dellos, cuanto peor mejor, entonces como a eles lles ven ben, cuanto peor mejor. O que están agora é pretendendo que en vez de falar dos orzamentos nos poñamos a falar de si compramos zapatos de tacón ou zapatos planos. Mira, o tempo de falar de zapatos era o pleno dos orzamentos, non este. Polo tanto, este, en tempo e forma, o di a lei, non o diría Malvido, nin o di a portavoz do Partido Socialista. O que hoxe vimos a debater aquí son as alegacións. E, polo tanto, se estiman as alegacións e hoxe estamos aquí debatindo sobre alegacións. E hoxe vamos a votar se se estiman ou non as súas alegacións. Non as emendas. As emendas podían vostedes habelas presentado en tempo e forma, pero non o fixeron. Porque supoño nunca se esperaron que o orzamento fose aprobado. Nada máis. Bueno, primeiro, por aclarar, falaba de oportunidade política, e si nós temos a oportunidade política de sacar Cangas adiante, é o que estamos intentando dende hai bastante tempo, ademais. Bueno, por aclarar tamén, como dicía a compañeira, o Partido Popular presenta unhas emendas a aprobación inicial do orzamento. Ese pleno foi o 21 de xuño. Como imos aceptar unha emenda a un acordo adoptado hai máis dun mes? E non o decimos nós, dio o ROM do Concello de Cangas, que é moi claro. Unha emenda é a proposta de modificación dun dictame ou proposición antes de iniciar a deliberación do asunto. Estamos aquí debatindo o orzamento? Non. Non había emendas posibles. Por que non fixeron o seu traballo, como din sempre, presentaron como alternativa dos veciños emendas en tempo e forma? Non necesitaban un orzamento para facer propostas, simplemente vontade. O debate agora mesmo está relacionado coas alegacións presentadas. O proxecto económico xa foi aprobado.
Sentimos moito que o seu pacto con a Alternativa dos Veciños non resultara. Este goberno, por responsabilidade, aprobou un orzamento enmendado por vostedes mesmos. Fala tamén de que inflamos os ingresos, pero sinto dicirche que o que vostede alega non é nin comparable nin ten sentido. O orzamento é unha previsión, mentres a liquidación ou a conta xeral son datos reais do exercicio anterior, non teñen por que ser os mesmos. Ademais, os propios técnicos avalan. Vexo que a concelleira alternativa non está aquí, pero a mí sí que me gustaría falar varias cousas que foi sacando noutro debate, aínda que hoxe non lle apetece debatir. Ten gracia que diga que non tivo tempo para buscar asesoría xurídica cando no escrito que presentou unha comisión de contas de 5 follas só falaba de xurisprudencia. Non entendemos por que non lle sirve o informe de intervención, cando por lei é o único informe perceptivo desta materia. Ademais, foi ela a que decidiu subir o salario á policía local en forma de productividade. Intuo que o fixo informándose da legalidade, digo eu. Sabemos que no seu partido saben ben gastar cartos públicos en facer estudos, ata conseguir un que lles vai ben e que lles guste, pero nós a verdade é que queremos e confiamos nos técnicos municipais. Xa sabemos, ademais, que a concelleira gustalle moito defender aos traballadores, pero só algúns, claro. No 2022, ela trouxe a pleno, como alcaldesa, unha proposta de orzamento que tiña un regulamento só para a policía local, porque, claro, non hai máis traballadores no concello. Ademais, decidía nesa proposta pagar a nocturnidade só a policía local, porque, claro, emerxencias non traballa de noite, parece ser. A min a verdade é que como concelleira de persoal preocúpanme as limpadoras de edificios, os electricistas, o técnico de deportes, o persoal de servizos varios, os técnicos de apoio xurídico ou a xente de desenvolvemento local, que está na mesma situación, como tamén dicía o Partido Popular. O que nos sorprende é que ela, como abogada laboralista, así o fixo saber aquí, non se sinta segura e non saiba que para executar calqueira reestructuración salarial, aínda que o Pleno é o órgano competente, pois debería haber unha valoración obxectiva coa RPT. Sí, Ana, tens que ir rematando. Vale. A verdade é que, bueno, a mí pareceme que non ten moito sentido que traia mocións para un pleno como a dinamización do comercio ou ata mercar máis só e que despois intenten por todos os medios deixar a canga sin cartos. Non sei se vos entendedes, eu a verdade é que non. Tamén me queda claro que a verdadeira esquerda, como eles din nos medios, pacta abertamente coa dereita, como consecuencia, a peor consecuencia posible, a parálisis dun concello e a desatención á veciñanza. Pero realmente non nos sorprende, levan enredando e bloqueando os gobernos de esquerdas dende hai 20 anos, ata decidiron quitar o salario a unha alcaldesa, perdendo despois nos tribunais. Un exemplo é o que pasou na aprobación inicial do orzamento, onde a alternativa deixou moi claro que quen pacta e negocia faga o mesmo agora, pero xa miramos que non. Estaría ben que dera cara, que votase outra vez co Partido Popular para quitarlle esta vez 300.000 euros á veciñanza. Basta xa de bloqueo político ao pobo de Cangas, por meros intereses partidistas e enquina. Este goberno traballa pola veciñanza e así o demostrou votando sós a un orzamento que eles mesmos enmendaron. Grazas. Turno para o Partido Popular. A verdade é que despois de escoitar a intervención da señora Abal concluímos que non ten argumentos para rebatir o noso porque acaba de pasar toda a intervención contestándolle unha persona que non está presente, que a verdade que ten o seu mérito, a verdade ten o seu mérito. Non interviu, pero vostede despois fala dun pacto, pero a señora Malvido dixo que non hubo pacto. A ver se aclaran vostedes. Falou dun pacto de nós con Vitoria e a señora Malvido di que non hai. Se alguén quere logo por alusión, se non, deixamos falar a Pío. Bueno, pero espera que termine. O respeto é o mesmo para todas as bancadas. Agradeceríalle que eu non interrompín a nadie, que manteñan o mesmo criterio. Falando a señora Malvido, díxome que as enmendas teñense que presentar en tempo e forma antes da aprobación inicial e que tal. Eu non sei cando se teñen que presentar as enmendas. Por iso solicitamos un informe xurídico coas 10 firmas que nos aclaren. O que sí teño claro é que se teñan nun momento ou noutro o lóxico que se hai unha inadmisión como mínimo se motive. Porque a calada por resposta é un defecto formal moi grave que causa nulidade en moitos procedementos.
Entonces queremos aclarar esa situación e iremos hasta as últimas consecuencias. Porque no fondo aquí non se fala de que unha emenda se presente en tempo e forma. O que se fala é de que non se quere oír falar nesta sala das obras do IO, da Aldán, de Darbo, de Coiro, ni tal. Ese é o que non lle interesa. Como di vostede, aquí vense a falar de zapatos e non de outra cousa. Vostede marca o que se ten que falar. Pois non nos van a calar. Vamos a falar do que consideramos. E consideramos que temos dereito a falar disto, vamos a defender os dereitos hasta as últimas consecuencias. Vou a falar porque non se presentou na aprobación inicial as emendas. A señora Abal dixo unha mentira como unha catedral. E vou dicir, como unha catedral. Ningún concelleiro que non fora do Partido Popular nos facilitou deste orzamento ningunha copia, ningún borrador, nin absolutamente nada, antes que fora entregada por vostede para a convocatoria da Comisión Especial de Contas para aprobación inicial, con un plazo de 8 días para a Comisión Especial de Contas. Vostede cree que un documento coa densidade que hai, cunhas bases de execución de máis de 70 folios, temos capacidade para preparar enmendas en 10 días, cando outros sí tuveron 3 meses para preparar as enmendas? Quen é o pacto? A quen lle deron vostedes un trato de favor neste asunto? A señora Portas, sí ou non? Deronlle un trato de favor. O que acusan de patar con nós, vostedes danlle un trato de favor. Moita coherencia pola súa parte. Pois nós non tuvemos tempo porque non se nos accedeu, se nos ocultou, se nos ignorou e se nos sigue ignorando. Están utilizando unha frase que ainda hoxe non a demostraron en un documento que nos dixemos que non íbamos a apoiar nunca un orzamento municipal. Por favor, gustaríame, e volvo a repetir, que me demostraran eso, porque ninguén deste grupo municipal dixo tal afirmación. Esa é a realidade. E a día de hoxe ainda non me demostrou. Levamos meses dicindo esa... Por moito que se repita unha mentira, non deixa de serlo. O que sí, vamos a seguir hasta as últimas consecuencias. Está claro. Falemos... Imaginen, ahora falando da emenda, que unha veciña ou un veciño do pobo decide presentar unha proposta ao orzamento no momento de exposición pública, onde solicita ese veciño só pode participar na exposición pública. Que ese veciño solicita que se gaste algo na súa rúa a cambio de que se gaste menos noutra. Iso non deixa de ser unha emenda. Vostedes van a ignorala no período de exposición de pública e vanlle recortar os dereitos ao veciño? Según esa teoría que defenden vostedes hoxe aquí, é unha contradición, é un absurdo. Canto máis, un cargo electo que ten os dereitos de debate de todos os asuntos que se tratan aquí. Están coartando dereitos, como ben está no escrito. Esta situación se acaban resolvendo en moitas ocasións nos xulgados. En a grande maioría dos casos, as sentencias soen ser garantistas cos dereitos dos interesados e cos dereitos dos reclamantes, pero vostedes deciden tirar polo camiño do desprecio e a ocultación para evitar o debate que falamos. Non queren que se arranxe o problema do viñal do IO, non queren que se arranxe o vial de Menduíña, non queren que se arranxe o problema enquistado do barrio das Flores de fai moitos anos, non queren que se arranxe o Espírito Santo, non queren avanzar. Ese é o que defenden o pobo de Cangas vostedes. Nós temos claro que vamos a defender os nosos dereitos, tanto na vía administrativa como na vía judicial, se temos que chegar. Pero estamos claros que aquí se está inculcando un dereito. E queremos lembrar ao Goberno de Cangas que existen sentencias no Tribunal Supremo onde se impugnaron os orzamentos na súa totalidade por non querer debater e votar enmendas que se presentaron á aprobación definitiva dos orzamentos. Así que vostedes mesmos fagan o que fagan. Nos vamos a votar en contra da proposta de alcaldía. Vamos a votar en contra da desestimación da nosa alegación. Vamos a votar en contra de non debatir a emenda presentada. Vamos a votar en contra das alegacións presentadas polos distintos traballadores do Concello de Cangas. En contra da desestimación, perdón. En contra da desestimación feita pola alcaldía de Cangas. Pío, se queres, podemos facer, se consideramos que son os tempos do pleno extraordinario, queda unha última quenda de 2 minutos que podes... Vostede mesma decide. Eu non quero que te sintas que non che deixo falar todo o canto queres. Non, xa me parou antes, agora non me... Bueno, por agora nada máis. Un montón. Quedaría un último turno de 2 minutos se queredes facer uso del.
Comezaría Iria, se queres decir algo, se non, non. Non sei por onde empezar, porque me dixo tantas cousas. Primeiro que me parece absurdo, non, que vostede queira dar a entender que nós non queremos pactar coa dereita. Bueno, en realidade, en parte é certo. O Partido Socialista ten claro que non quere pactar coa dereita. Eso, por un lado, é certo. Pero, por outro lado, a experiencia no municipalismo de Cangas, porque eu son unha persona de diálogo, a verdad, me leva, claramente, cando formamos o goberno, vou a retrotraerme un pouco para que a xente entenda por que razón nos leva a nin siquiera sentarnos a negociar con vos os orzamentos. É unha cuestión de que cando te sentas nunha mesa con unha persona da que xa non te fías, xa de base sabes, a ciencia cierta, que te vas a dar a volta e te la va a jugar. O sea, pero ademais é que non sabes ni siquiera a que punto. Mira, cando nos queríamos decidir algo tan absurdo como cantos eran os membros das comisións, a señora Loli Hermelo pacta con nos unhas cousas, fala con nos como señora portavoza do seu grupo, con nos unhas cousas, e logo cando chegamos aquí, si te he visto non me acuerdo, te vota en contra, nos fai traer unha proposta que foi acordada por todos, ela mesma, o Partido Popular, vamos, ela representa, nos fai traer aquí unha proposta no seu día sobre o número e a forma das comisións, ela colle aquí, chega e nos vota en contra. Polo tanto, xa temos claro que con esa bancada non podemos negociar. Non podemos negociar. Primeiro porque, lógicamente, a esquerda e a dereita ten clarísimos intereses confrontados, polo tanto, o noso orzamento de voso non sería o mesmo, porque nos facemos un orzamento de esquerdas. Polo tanto, temos que ver na nosa bancada e negociamos con a nosa bancada. Vostedes non poden obrigarnos a nós a negociar con vostedes. Sinceramente, cada un negocia con quen quere. E chegado o tero máximo plenario, non hai moito máis que falar. Respecto ao orzamento, tamén quere vostede, señor concelleiro do Partido Popular, si, canto levo? Eu me corto, se queres, deixo de falar, xa sabes. Sobre que vamos a deixar os veciños de, por exemplo, dixo Espírito Santo sin o que precisan. Agora mesmo temos en exposición pública o proxecto do Espírito Santo, creo que vai errado vostede. Vale. Logo, Barrio das Flores. Barrio das Flores, primeiro, é unha rúa privada. Como me dixo un día Loli Hermelo, aconsejándome, por tu bien, Iria, te lo digo, me dijo Loli, cuidado porque invertir en casas ajenas, prevaricación. Claro, primeiro, os veciños do Barrio das Flores terían que cedernos o terreo para podernos investir ali, porque agora mesmo é un terreo privado. Eso por un lado. Iria, pasaron Logo, os vale, pois só vou a decir que estos son uns orzamentos, digan vostedes o que digan, tremendamente participativos. Non creo que se hayan presentado neste Concello uns orzamentos máis participativos cos nosos. Nos reunimos alcaldía, eu e concelleiros varios, con todas as asociacións de que tiveron a ben recibirnos, lles preguntamos o que precisaban e todas as parroquias de Cangas están representadas nestes orzamentos que vostedes pretenden hoxe dilapidar, nada máis. E por suposto que cos orzamentos que vostedes pretenden dilapidar, que non vai ser posible, non podríamos facer, por exemplo, a peonalización e o arranxo da zona do Igresario no Ío que nos reclaman toda a veciñanza, e como eso podría relatar aquí un cento de obras, pero a alcaldía me corta e yo lo que mande la jefa. Bueno, primeiro, verdad que me foi moitísima graza, non, que falen de cortar os seus dereitos, pero nunca de cortar os dereitos da veciñanza de Cangas por telos sin un orzamento, sin un servizo de axuda no fogar. Pero, bueno, a dereita, así é. Por outro lado, quería aclarar que o que manda, o que di aquí a lei, que é moi clara, é que os que teñen a condición de interesados que poden efectuar alegación son os habitantes do territorio que resulten directamente afectados con leses oficiais, concelleiros en ningún lado. Ese é antes, no primeiro. E despois as obras xa están completamente faladas e presentadas e debatidas, pero coa veciñanza. Tamén hai en YouTube, tamén o podes mirar se consideras que non o sabes, vamos. Pero, bueno, por rematar xa rápido, este goberno traballa pola veciñanza e así o demostrou votando sós o orzamento enmendado por vostedes e por alternativa, aínda sabendo que o noso proxecto económico era moito mellor e cumplía con todas as necesidades da veciñanza. Este goberno demostra en cada moción aprobada
por unanimidade e que vos mesmos presentades, que non importan nin as cores se se trata de traballar por Cangas, pero como dixen antes, o que de verdade importa é que a partir de hoxe Cangas, resoltas as alegacións, terá un orzamento aprobado e poderemos executar todo o que necesitan e merecen. Grazas. Ben, contestando ya a señora Malvido, fala dun presuposto de esquerdas. Eu tiña entendido, cando estudiei leendo a mellor teoría fantástica, que os de esquerdas defendían a municipalización dos servicios e que evitaban a privatización de servicios. Creo que este orzamento pon de manifesto que vanse a privatizar prácticamente todos os servicios. Eso é a esquerda que vostede defende. Moita esquerda, En segundo lugar, fala de consenso. Os feitos, vostede que é unha persona de consenso. A súa intervención, sabemos o consenso que é ter que facer ataques personais a outras persoas debido a que non ten argumentos para defenderse das súas cuestións. E a maiores, cada vez que hai un conflito social neste concello, neste municipio, con algún representante do goberno, non sei por que está vostede no medio. Ten mala sorte. Intente elexir os sitios a donde vai visitar vostede, porque se é coas Leira Parques en Limés pasa unha cousa, se é co Viñal noutro pasa outra cousa, se é no Matadeiro pasa outra cousa. Cada vez que vostede se presenta nun espazo público para un conflito de veciñal, en vez de arranxalo, a cousa vai a maiores. Faga o verde, verdad? E intente ser máis selectiva a hora de asistir a algúns sitios, porque ten mala sorte. Ten mala sorte de toparse con conflitos e toca a vostede. Repartan un pouco máis, a ver se outras persoas tamén se topan nesa mesma situación. Ese é o consenso que representa vostede. Crear conflitos donde non hai, e donde hai un problema, crear dous, lógicamente. Volvo a dicir, vostede me di que, según a señora Val, di que só os veciños son os interesados, que non somos interesados. Apaga e vámonos. Apaga e vámonos. Creo que lle aconsello que se informe mellor sobre esas cuestións, os cargos electos. Despois fala de que este orzamento foi mellor porque se fixo con toda a ciudadanía, de espaldas o 50% da ciudadanía, porque creo que nós representamos unha poboación, mal ou ben, e somos un representantes legítimos igual que vostedes, como mínimo, pero ante a súa falta de humildade de decir que iban a facer os mellores presupostos en comparación cos nosos, dixo vostede, mellor orzamento, presentaron o mellor orzamento moito mellor que os nosos. Pío, era un turno tamén de 2 minutos. Pois non hai problema, pero como os demais tiveron 3 e 4 minutos, vou a respetar a palabra da señora alcaldesa e remato. Isto é unha pantomima e non nos van a calar, e desgraciadamente, non nos gustaría que esta casa perdera o tempo en vía administrativa e vía legal, pero vai a perdela. Nada máis. Ben, pecha a propoñente. Sí, podes engadir algo máis se queres. Non? Bueno, consideramos, polo tanto, que está todo dito, todo argumentado. Pasamos á votación. Votos en contra. Dalle aí o... Sí, está así. Votos en contra. 10 do Partido Popular. Abstencións e votos a favor. Tendo empate, repetimos a votación. Non sei se se escuita igual. Desempata o voto de calidade da alcaldía. Votos en contra. Abstencións e votos a favor. Queda, polo tanto, aprobado co voto de calidade da alcaldía. Entonces, en conclusión, resoltas as reclamacións, aprobado con carácter definitivo o orzamento municipal deste Concello para o exercicio económico 2024. Sen máis que engadir, pechamos a sesión.